cacho. Muñeca. Venga. ¿Acompáñate? Sí, Vale. gracias. Ay, señor cura de sopa, lleva trina, donde se lleva de una canterina que ya le penicale. Ay, le la le la le, ay, le la le la le la. Ay, le la le la le, ay, le la le la le la. Anda, nena, anda, non seas así, que a cara de noxo nunca da de sí, nunca da de sí, nunca da de sí. Anda, nena, anda, non seas así, Un jugador de fútbol es de importación, que viene de afuera. Oxe, en Bellos contra Novos. Famosos en Lugo. Esta de aquí, sabría decir quién é? É a filla de Terelu. La hija de Terelu. Es Alejandra Rubio. Pode ser Marta Sánchez. Sea María Mera. Eu que sei quen é. Este señor saberías quen é? Sí, é actor. Sonache de algunha serie, algunha peli? Sí, algunha galega. Actor. Actor. Ábalos. Este? Documentarista. Sabio, inteligente. Intelectual, quizás. Este que é un vago. Un bajo perdido. Músico, pianista, trompetista. Xocas. Este sí actor. Sonache de que serie? Entre vías, parecesme Julio Iglesias. Borde, ¿no? ¿Y sabes a qué se dedica? Político. Este de aquí, ¿cuál sona máis? Mapé ese será. Futbolista De que equipo? del Deport. Sería un pouco caro. Ese é do Breogán. Es de importación. Brasileño, dominicano, venezolano, Colombia, Argentina, Chile, Perú. Francés. Ajá. Será de voleibol playa. Tenista. Calderón, Ramón. Jugador de fútbol. Este no es el jugador este. Guti. Esta foto que é Lugo. Ese é pirata. ¿Y qué crees que se puede dedicar? ¿Qué pinta de político o actor? ¿Crees que galego? No parece. Ten pinta de empresario. Alfonso Rueda. Ela. Estudiante, universitaria. Esta é miña sobrinha. Chámase Maite. Me supoño que será un intelectual, ¿no? Buena idea. Home, galloso. Home, galloso. Era un hotel. Oveja o cabra. Isto non é aleboiro, é que é cómica. Lila ou Lilia ou algo así. Eu sei que me sona moito, é Milán Televisión de Galicia. Dicía, digo eu. Este. Este sonache. Un escritor. Eu diría que empresario. De la Navidad, ¿no? El que hacía el... Claro que sé quién es, coño, el de Rafael. Máis de 8.000 cruceiristas están na cidade da Coruña e eu voume encargar de ensinarlles o mellor de Galicia. Agora imos facer un test para darlles o carné de galego. Primeira pregunta. A chaqueta para estar en Galicia? Voila. Yes, yeah. Yes, on the ship, yes. A chaqueta no cruceiro non fai moito. No? You out. Mucho frío. Segunda pregunta. Saben dicir quero un pulpo, por favor? Por favor. Pufa, por favor. Por favor. Octopus. You don't You don't like octopus? And you? No. Eliminados os dous. Churrasco. Churrasco, por favor. Churrasco. Churrasco. Quero. Churrasco. Churrasco. A terceira pregunta é, sabe pedirlle un bico a súa muller? Quero un pico. Moi ben. Quero Un un bico. pico. Dame un brizo. Bico. Un bico. Bico. Pico. Por favor, Por favor. un bico. Estabades falando aí do Xabarín, de espantar o Xabarín, non? Ese é moi fácil, non? Si collemos os coches todos do rally que houve este día non é a facer ruído, marchan todos, Sí, yo... Que pasou? Moito ruido. Eu xa levo 3 días sin salir da casa porque non é tan só os corredores van por os tramos, van normalmente como teñen que ir, pero os seguidores para chegaren ao sitio métense por carreteras, pero parece que van nunha autopista, non é normal. Eu xa non salín da casa, xente que vai para coller o tramo, os seguidores é un caso serio, non? Son carreiras que hai, pero a mí non me van, non? El otro día fui a Outeiro, yo salí a segunda y en la primera carrera no me encendió el motor y salí de última y quedé en 12 vueltas quedé cuarta. A superación en cada volta, o inconformismo que ampuxa a non quedar atrás fixeron de Aroa a gran promesa do automobilismo galego. Atención desde o primeiro día en que con 6 anos puxo as botas sobre o acelerador e agora leva máis de 10 campeonatos acumulando poles e victorias. Non lle gusta perder, é competitiva. O karting é a base en Silleda no seu día, pois Fernando Alonso compiteu, foi campeón galego, nun mundo que casi é máis de homes, non? Pero que se compiten en igualdade de condicións e para nós é moi importante que un neno día de mañá pois poida chegar ao máis alto. Oxe, a Conselleira de Igualdade achegouse ao adestramento para felicitar a Aroa. É un orgullo non poder estar hoxe aquí en Silleda, facer este pequeno circuito, facelo pois con unha experta como é a Aroa, que podo decir con total sinceridade que é un orgullo para Galicia. E a ITV, tú se por exemplo é no mes de abril, tú tes un margen dun mes para pasala? 10.
Dincho estes que andan pola carretera cos pirulillos azules, eses se tripan. Pregúntalle. É obvio que a ninguén lle gusta que lle poñan unha multa, pero o deste home xa é outra película. Deu 0,86 na proba de alcohol e para evitar que o sancionasen decidiu comer o ticket do etilómetro. Non contento con iso, ademais encarouxo os axentes, forcexeou con eles ata que foi detido por un delito contra a autoridade. Así que xa o saben, non collan ideas porque destruir ou extraviar unha multa non elimina nin a sanción, nin, por suposto, a débeda económica. En principio a resposta non está sendo moi positiva, a verdade. Falta de sensibilidade e de preocupación. E non sei se te puxeches en contacto coa empresa para comunicarlles este incidente que tiveras coa Thermomix. Sí, claro, despois de que pasou todo o problema, xa dada de alta, pois decidín que creía, aconsellada tamén polos facultativos, importante que a empresa fose coñecedora desta circunstancia. En principio a resposta non está sendo moi positiva, a verdade. O de Natalia non é o primeiro caso. No 2019, esta mesma compañía foi condenada a pagar 24.000 euros a unha usuaria madrileña que tamén sufrirá graves queimaduras ao reventar a tapa. Canto tempo tiveches de coidado ambulatorio? Foron 49 días. Impide que podas estar exposta ao sol durante un tempo prolongado, máis dun ano. A muller de 86 anos está merendando coa súa filla cando un anaco de churro a deixa ao borde da asfixia. Impotente a filla comeza a pedir auxilio e a casualidade quere que 5 axentes da policía estean no local e acudan ao rescate. Levantaron a pulso da cadeira e un dos axentes, formado en primeiros auxilios, practicoulle unha manobra de rescate que toda a cidadanía debería coñecer. Os que presenciaron o incidente, aínda co susto no corpo, falan de milagre. Fue un milagro, la verdad, porque la ambulancia, por muy rápido que fuera, no llegaban. Malia que a muller recuperou a respiración, no momento foi trasladada en ambulancia ao Hospital de Pontevedra para unha avaliación completa. Por sorte, non houbo lesións. Un enorme susto con heroes e final feliz, recollido para a posteridade polas cámaras de seguridade desta céntrica cafetería pontevedresa. Un home que matou o seu veciño de cuarto nun hostal de Mondariz só porque non lle daba tabaco. Aconteceu en Mondariz en 2021. O terror desatouse nesa habitación número 3 a demanda dunha persoa que tiña un claro historial de problemas mentais. Parece que esta persoa sufría unha esquizofrenia paranoide, que é un tipo de psicosis grave. Lle cravou un coitelo no cráneo e despois de darlle 90 puñaladas se desfixo del tirando polo balcón. Foi unha morte gratuita porque Xosfeliz nunca fixo nada ningún mal a ninguén, simplemente estaba no lugar equivocado. Que recordas daquel día que estabas facendo ti? Eu aquel día desperteime aquí na miña casa, era sobre as 2:30, eu estaba arriba en casa, e xa empezaba a ver fumo pa baixo. Claro, porque estaba desde día libre. Exacto, nós estábamos de voluntarios, éramos eu o capataz e o condutor. Preparámonos, empezamos a subir, decidimos meternos a unha pista, xa non nos deu tempo nin a reaccionar nin nada. Recordo que teño dese momento, é ir co móvil, respondendo, e de repente mirar para adelante e escoitar brar o capataz, correde. E xa conforme salín, eu xa me abracei todo, e me ardeu a espalda e tuve que botar o chao porque sentía a espalda que me destrozaba, tropecei, e foi cando queimei a cara, e xa despois o seguinte que recordo é enredarme con alambre ao final da viña, xa fora do lume. Non sei como saliu, de que eu tiña o móvil, colleu o capataz, abría o que enmallara e chamou el o 112 do meu móvil. El me encontrou e ainda estuve un bo rato andando con el para escapar dali, porque nós escapamos andando, non había opcións de entrar ali un coche. Un tema de plena vixencia. Galicia está a cabeza de mortes de España por accidente en tractor. Un verdadeiro problema. Preocupación en Galicia tras unha fin de semana negra no rural, con 2 accidentes mortais con tractores en apenas unhas horas. Un home falecía en Arzúa tras quedar atrapado entre o vehículo e unha árbore, mentres outro perdía a vida en a Pobra do Brollón despois de sufrir un sinistro na súa leira. Os emborcos seguen a ser a principal causa destes sinistros. Ademais, estímase que os tractores están implicados no 75% dos accidentes agrarios con resultado de morte, converténdose nun dos maiores riscos no campo. Casos recentes tamén en Vimianzo, Cervantes ou Melide evidencian unha realidade que se repite: tractores sen sistemas antiborco ou sen cinto de seguridade. Eu non che quero mal, que non me fixeche mal ningún, pois non quero que andes atrás de min. Como que? Como que eu ando atrás de ti? Hombre, un pouco sí. A xente diu. Ai, a xente comenta. A xente diu. Pa 2 meses que levamos véndonos e xa están... E xa hai ben tempo que nos falamos, gracias a Dios. Como que hai tempo que falamos? Non lle fixemos mal a nadie, pero a xente, como digo outro, hai moita que non ten que facer
e non sabe por onde dar. Eu sigo vendo que a xente, con certa razón tamén, sigue tendo confianza en que se sale o seu problema na televisión, yo van solucionar antes. E eu creo que pasa a veces. Temos na Hora Galega como unha pequena sección que se chama Ti denuncias, e é verdad que a xente vai nos dicindo a ver se me podedes sacar esta problemática. E moitas veces decimos xa de broma entre nós, outro éxito do Ti denuncias, non? Porque é verdade que o día seguinte, claro, o día seguinte, os 2 días, avísante eses veciños e din, que xa veu tal persona ou xa arranxamos desta maneira. Iso é bonito. Pois saben, cando marchamos, e cando vigilan, non sei quen. E 2 veciños de Quiroga aseguran que cando marchan da casa alguén entra e lles fai todo tipo de falcatruadas. Din que lles desfán os mobles, lles moven cousas de sitio ou lles rouban. Todo sen que as cámaras de seguridade que teñen instaladas graven os supostos asaltantes. Levaron os chourizos e trouxeron uns chourizos que non valían para nada. Salchichós, levaronnos todo, todo. E iso malia que, segundo din, pechan con 7 chaves á adega. Pois ainda que poñen un alambre aquí gordo, como teñen nos outros sitios. Ábreno como se non fora nada, ábreno e volven cerrar todo. Estropeamos a roupa, os calçadilhos do Raimundo, a roupa de Sali que está toda... Mira, isto está como un saco, porque non sei que é que le faz. E din que quen entra coñecería as claves para desconectar a alarma e as cámaras de seguridade, así que non teñen pistas. Aseguran que levan así cousa de 2 anos. Infracción leve. Ragaña do cu non reglamentaria. Porque tiña que salirlle... Claro. Son como... Son sobre 2 centímetros aproximadamente. O obligatorio que son 2 centímetros. Sí. Así estaría ben. Está moi ben. Teño castigada a Yoli sin móvil. Tes castigada a Yoli con 50 anos sin teléfono. Quítalle o móvil, quítalle o calvo, quítalle o loro, quítalle todo. Mira, sabedes por qué? Porque cando fun a Melón no Brán, lle dixen Yolanda, se sabes un Juan José, que xa non vou decir nada máis, mire, como son unha boa veciña, me muerdo la lengua e non hablo mal de ningún vecino. Bueno, pero do calvo! Do calvo falo, porque lle dixen Yolanda, non deixes entrar a ese chico no piso, o deixou entrar... Este amor é salvaje, non podes interferir nese amor. A ver, viña a comer aquí a miña cociña, o que va, e tiraba no suelo, e nin nos recollía, e además é un cobarde. Por que é un cobarde? Vamos a ver, Mari Carmen, que pode ser o pai dos teus netos. Como me viu, si vai ter fillos por obra do Espírito Santo. Ben de interese cultural. Non pode colgar a roupa no hórreo, vale? Sí, señor. Está me escoitando, señora? Totalmente. Entonces... Que non pode colgar a roupa no hórreo. O hórreo solo se pode usar o seu uso original. E cal é o uso original? O que foi toda a miña. O uso original do hórreo é jardar o millo. Non estou de acordo. Para min, original sería dar un concierto de Bad Bunny a Ainhoa. Eso sería original. A intenta escorrentalos con petardos. Nunha lata con pau, tras, ou un petardo que ainda non nos trouxen porque teño que ir ao taller a buscalos. É que Rosa xa saiu no noso programa porque utilizou petardos para intentar disuadir o xabaril. Funcionaban os petardos? Sí, como? Funcionan os petardos? Home, claro que funcionan, pero agora non os teño. Pero sinten un tiro e fan lume cas patas. Baixa por aquí, da iglesia para cá, pon no cesto perdido, danos a volta a terra toda. Eu doulle a matar, así o mataron no momento. Pero como lle va a dar? Que despois a investigamos a usted por homicidio. A mí igual, enterro na corte do jando. Pero... Esterco por riba. Acaba usted na cárcel. Que? Como dixe unha veciña miña, le meo en la cuenca de los ojos. Home xa, se me ven a facer mal a min, antes yo que nadie. A mí non me monta. Pero non podía chamar a policía nese momento e non actuar pola súa propia mau. Mira, Loer Fandango. Ui, que escopitajo mandei ao micrófono. Loer Fandango. Paso a trilladora. Mira, a ver, del brazo. Gustan chas filloas? Non, agora non estamos no tempo delas. Dame unha filloa por aí para. Espera, Carmela, que non che vou. Espera un minuto. Carmela,
Que queres? Unha filloa de muimenta. Que non che perda mal. Pero come a ti. Esa estuvo no chasquero. Que non che perda mal, Non, a mí non. Fixo as do Xinda. Se me traes un prato, levo só ao can. Pero a filloa no chasquero. Non desprecio, Non fago desprecio, que alguna vez venas apañaba. Bueno. E ainda me parecían poucas. Vouche dicir unha cousa. Marcáramos os nichos dos que non pagabades, e aquí a mostra. Era unha pintura fluorescente verde, esperada a festa, mas para que a xente vira, claro, normalmente as festas, ben sabes, veñen invitados de fora, de tal, colleron e pintaron. Non é por 20 euros de non pagar, senón é por que queren, vamos, ternos atados. Cando vichedes todo iso, como vos quedades? Hubo palabras, de feito hubo xuicios, hubo 4 xuicios, perderon os 4, de que se quixera pegarlles, de que lle pegáramos, de que se amenazáramos, mentira. Canto tempo podedes levar con este problema? Mínimo 5 anos, Se agora me dan 1000 euros ou 10.000 e entro na asociación, me perdonan a deuda, non entro. Por exemplo, abrime a porta a unha muller en roupa, pasoume, e de verme, levar o almorzo e quedar así un pouco. Iso pasalle a moita xente, repartidores do Telepizza, esa xente toda, pasalle esas cousas, E ademais que esa persoa estaba acompañada, sabes? Non era só dicir, bueno, pois se o rapaz quere, non, era un xogo ou algo, non sei, a mí fíxome sentir un pouco de vergoña. Pois a partir de ahora chamaba a min que lle levo o almorzo. Eu ese do fueguito debe de ser pola edad, non tiña nin idea que teña esa connotación. Fueguito eu pensaba que che gustaba, non era que quixeras nada con ninguén. Outro día entereime que si che mandan fueguito e respondes fueguito, hai match. Se mandan un fueguito e che mandan un bombeiro, por exemplo, non hai match. Un extintor. Non hai match. Aí nin preliminares, nin biquito, nada, non hai nada que facer. Un extintor. Sí. Bueno, dixéronnos que pode ser tamén que estés facendo unha fogueira de San Xoán. Pode ser, pero eso xa é cando a paixón é tanto que aquelo incinera. Claro, porque hai que ter cuidado, se a leña está moi seca e frejades moito así unha hacha contra outra, eso prende lume, Ollo, cuidado, Claro, hai que lubricar sempre. É como ubicas de 1 ao 10? Pois, a ver, non sabría dicirche, eso tengo que dicir a outra persoa, non? O sea, non sei, a ver, claro, vou poñer unha boa nota, se me tiene que comer, teño un 10, para min. Eu, por o que me teñen dito, que bico ben, pero que sí que sempre va un pouco de máis por aquí. Vale. Como que... a la boca a boca papo inteiro. E despois dicen que bien, polo que me contan, xa te digo, fuentes fiables. Me descolocou porque non me esperaba que fixerases isto ou que dixera eso. Que espero que fixera gracia, vamos. Ou chiste. Non se rira de min. A guerra de Irán ameaza con subir o prezo dos preservativos. O maior fabricante do planeta advirte que non vai a ter máis remedio que repercutir a suba dos custos neste produto. Bueno, esperemos que non, porque isto é moi importante. Dis que por culpa da guerra pode subir un 30% o prezo mantense. Por ahora sí. A saúde é o primeiro. Nestas cousas mellor non. Realmente ten un IVA do 4, que é o IVA de primeira necesidade. A xuventude ven a comprar menos os preservativos. Nese sentido non. Cada vez se vai máis a finos, novedades, todo o que sale en internet. Que a xente quere cousiñas e sensibilidade. Eu odio dormir con xente. A presencia de alguén na cama. Non o soporto. E ademais, aínda que teñas espacio, parece que estás así. Pásame o mesmo. Pero porque por los ronquidos ou así. No, porque... Que non lle molestan os ronquidos. Dormir con outra persoa, non sei, a mí chega un momento que digo non. Unha vez de ter algún rollo e tal, mandar a persoa ir para a súa casa ou para outra cama, porque é que non o soporto, dormo fatal. Eu prefiro ter 2 habitacións. Todo chega. É o que merece a pena, non? Rematar desta forma. Nos levantamos ayer a las 7 de la mañana más o menos y son las 10 del día siguiente, aquí seguimos. Levan máis de 24 horas en pé, celebrando un dos días máis soñados das súas vidas, o día da graduación. Xa empezas a soñar con ela antes incluso de entrar á carreira. Desde pequenos, os que queremos ser médicos, pensamos que no futuro que nunca chegará, e chega. E bailaron ata o mencer. E agora a molestar un pouco na facultade, na biblioteca.
que é o que toca. Colámonos en aulas, cacharanga para, pois, iso, con música, saltando, interrompindo as clases. Para levantar o ambiente. Os 320 integrantes da promoción que empezou a carreira de Medicina o ano da pandemia. Podemos velos saindo da facultade onde tomaron o último almorzo como alumnos e cruzando o Obradoiro con destino á biblioteca en que pasaron a maioría das horas dos últimos 6 anos. Y después de 6 años, pues la verdad que por fin. Agora toca decidir cal será o seguinte paso, porque despois de tanto esforzo e sacrificio, se algo aprenderon, é que querer é poder. Bueno, nesta vocación de servizo público que temos no Galicia por diante, pero tamén de amargar as artistas que entren pola porta, dixemos, por que non a 1:30 meterlles un bo atraco e animalas a que nos boten unha mini pece, inda que sexa, para gusto destas almas mortais. Nada, póñanse cómodas, cómodos, que están aquí as fillas de Casandra. Cando tumbamos no peito, algo temos. Cando tumbamos no peito, algo temos que saber. Que o soliño non marcha porque non nos quere deixar de ver. Vernos baixo este carballo, namorándose en caer, en que o mundo segue aruñando, aínda que non o queiramos ver. Oxalá pasen 1000 días sen ternos que despedir, quedarnos nesta sombriña e nunca máis parar de rir. Nena, dame un bico, cariño. Guapa. O deles é salir todos os días a dar un paseo, chova, faja sol, eso non cho perdonan. Todos os días canto tes que andar con el? Hora e media. Veñen a buscarme e empezan. Vamos, vamos! Son chegallejos e botan pola boca pa fora. Mima! Empezan a discutir contigo. Mais Paco, que che dice, doucho unha patada. Que pasa? E lle dixo que llevou a botar a lavar a lengua con lejía. Bótame a lengua. Para comer tamén son galegos. Yogur natural, queso de Burgos, aos seus cereales. Dalle un bo churrasquiño, dalle un poliño asado a brasa e encanta. Bueno, Pablo, como te sintes con esas mans aí na cabeza? Impactante aí. Impactante, verdade? Sí. Quen puxa man aí en riba? A peluqueira. Canto tempo vas a estar con este peiteado? Porque pégame que ti tamén eres de cambiar, que non paras moito. O que dude, porque é un peinado que é para pequenos momentos, porque cambia, crece o pelo e aparte podes cambiarle de buzo se queres e todo. Entonces, para que te sempre o mesmo. Ajá. Ensínalo por detrás tamén, Bueno. Unha por diante e outra por detrás. Esta xente vai cantar en directo o Apago o Candil. Que brille Goku, que brille Apaga o candil, María Chuchu. Esta xente son unhas estudantes universitarias que viñeron de excursión hoxe aquí ao Luar, pero non son galegas. Bueno, a ver se adiviñades de onde son. máis Damos unha pista. A ver. Esta xente, digamos que é un pouco baguete. E gustalle moito a cena de picocheo. Si, teñen aquí a profesora, cuidado, porque é María, e é a súa profesora de expresión oral en castelán. E é de Xinzo. Sabes que estuve pensando, vas que rías. A ver, contame. Estuve pensando que me leva media hora desnudarte. A ti? A mí. Ti soa? Vi sola, claro, logo. Pero digo, se buscas axuda... Se eu vivo sola. Xa, pero bueno, imagínate, pues, alguén que che bote unha man. Non, eu vivo sola. Bueno, media hora desnudarme. Cando chego a casa. Pola mañá media hora vestirme. Sí. Estuve pensando. Para que vou tanto tempo? Era mellor chegar a casa, meterme con roupa con todo na cama e pola mañá xa estaba vestida. Pois mira, tes toda a lógica e aforras unha hora. Sí, señor. Chegar a casa, estar os zapatos, por supuesto, que non podo dormir con zapatos. Claro, no, preferentemente, se ves, por exemplo, de andar polas corredoiras, se pisaches unha bosta ou calquera cousa, recomendamos non meterse na cama con eso. Home, non, claro, con eso non, pero bueno, pola mañá levándome xa estou vestida. Claro, xa estás lista para funcionar. Eu tamén che dou outra opción, Fina, porque ti dis que che gusta vivir sola, pero se tes un chaval así de entre 25 e 40 que che bote unha man a desvestirte... Sí, ao mellor, sí, eu que sei. Resulta que secuestraron a tía. Secuestraron a unha tía? Secuestraron a tía, claro. Estando en secuestro, el chamou e intentou saber, pero xa veredes para que intentaba saber. Non era para preguntar se estaba vivo, xa veredes para que. Me han dicho que está ahí mi tía encerrada y digo, voy a ir a ver... Ah, su tía.
Sí, mi tía. La han emitido por la tele y digo, ¿Y usted tiene constancia de que está ahí? ¿Ha podido hablar con ella? No he podido hablar siquiera con ella. Yo estaba esperando que me pusiera de comer y no me ha puesto. Todavía. ¿Está usted asustado? ¿Cree que le puede pasar algo? Sí. Que me quedo sin comer. La felicità es un trago de vino por el camino, la felicità. Conoce muy bien. Máis ou ¿Dónde menos. aprendiste esta? Bueno, a ver, descoitala moitos anos, é un clásico, Albano, que non te coñece a ti e máis estando en Galicia, que tes aquí fans, vamos, a moreas delas. Y entonces, felicidad es un trago de vino por el camino, la felicidad. Es pie bronceada bajo la almohada, la felicidad. Bueno, claro que no me así, acuerdo así más. da gusto, é maravilloso. Ai, pero son destas de que ten mal carácter, Ela é gordeta. Este boxeador, como se chama? Clancy Skate, ese. Quen? Que dis, boxeador? Parece un boxeador. Fálteme Dios. Ai, non é porque che diga eu que parece Clancy Skate este. Me falte Pero non Dios. sei quen é, Monse. Pero é boxeador. Sí, madre mía, vaya monstro. Dicen eu, Pero, Dios pero a mío. ver, será Mike Tyson? É o Mike Tyson ou como que Vale, chame. Mike Tyson. Un que mordía nas orellas do outro. Que lle arrancou a orella na boca. Ese, Mike Tyson. Pois ese. Pois ese lo. Como é eso de traballo en altura? Pois, dedícome a traballar en vertical. En vertical traballamos todos, en horizontal. Ten razón, Nacho Vidal e 7 ou 8 máis. Pero colgada por unha corda, desde a parte de arriba dun edificio. E que faz? Pois pintar. Vale, por fora, pola fachada. Sí, señor. Limpando ou Limpando pintando. cristales, pintando. Pero a que altura? Estuve en estado hasta 50 metros. 50 metros? Sí. Pero, no. Eso no. Claro. É que hai xente que non é tan especialista como a ti que esa aventura. Sí, a verdad é moi que típico sí. aquí, A verdad que sí. Se tú eres inteligente, pois non vas a estar intentando ligar con home, evidentemente, non? Para mí a inteligencia non é un requisito para que me guste unha muller ou non. Quero decir, que teña un pouco de sentidiño, que sepa as cousas na vida como van. Sí, o sea, correcto. Pois non sei, non creo, vamos, porque ao final a inteligencia é unha virtude para todo. Sí, eu creo que sí. Teña outras prioridades, outros objetivos na vida. O sea, non se conforman con lo mínimo. Intimidan máis aos homes. Tanta inteligencia nunha muller, pois ponlles nerviosos porque queren algo máis fácil. Igual é tamén cousa do machismo, non sei. Unha muller intelixente, máis ou menos triunfadora, pois tamén impón, supoño. A ver se son capaz de centrarme, porque efectivamente, xa sabedes como é o mundo do traballo, pois pechanse unhas portas, ábrense outras, esta de felicidade porque me marcho para outro sitio e ata aquí chegou a Hora Galega. Pero quero dicir un par de cousas antes de dicir ata logo, que nunca debo. Agradecer as grazas mayúsculas a Ficción Producciones, a esta produtora, por facerme sentir na casa e tamén Casa Sinta Televisión de Galicia. Grazas a vos, teño que dar grazas a Sobrado e a Friol, de onde veño. Como me trataste, veciños e veciñas, é Rocío. Peña, que somos profesionais, sabemos coller aire, somos a cara dun equipo. Un equipazo que están aquí todos detrás, que me fan chorar eles, que eu estaba tan tranquilo. Rocío é a mellor presentadora que pode ter este programa, non hai outra. A mellor compañeira e amiga. E todos os que estades detrás, que equipazo. Non é fácil este momento, podría dicir moito máis, pero douvos un grazas forte e de corazón. Eu só sei que Estrella dixo que onte comera callo. Pero despois non me dou conta de comer. Hacia adentro. Ai. Anxo, Pues mellor... Eu como callos todos os días. Mellor que coma Estrella, non Anxo. Que se inventou no hilo? Porque daquela despeinache, xa te digo. Gracias por acompañarnos. Son as 7, as 6 en Canarias e agora escoitaremos unha foliada cantada por Ana Quiro. Non sei se sabías que había un idioma que se chamaba o galego. Non. Non sabías? Tampouco era música gallega. Non conocías? Non. Nunca lo vi. Pero E que foi o primeiro que viche de musical? una mi amiga me invitó a la foliada. Foliada. Y yo no sabía qué era foliada. Pero fui y encontré la música gallega
y me enamoré.